Moitísimas grazas. Escoitabades antes Inda Canto é o título do noso último traballo, un álbum que os imos a presentar aquí esta noite na Carballera de Caldas, case en toda a súa totalidade. E hai un tema moi especial para nós en este traballo, porque é un tema que define moi ben a filosofía de vida de Treixadura. É unha canción que fala do importante que é que a nosa cultura, que a nosa música, que o noso idioma este presente nas festas e nas romerías do noso país. Por iso queremos aproveitar esta noite este tema para dedicarlo a xente que fixo posible que Treixadura este participando nesta feira tradicional 2019. Queremos dedicarlo ao Concello de Caldas de Reis, moi especialmente ao Departamento de Servicios Sociais do Concello e a Deputación por incluirnos no seu programa musical, que é un programa que leva precisamente esos grupos galegos a festas como a de hoxe. Así que para eles e para todos os concellos, comisións de festas e asociacións que fan que as nosas festas se xan en galego e que o galego estén nas nosas festas, para eles soa esta noite aquí este paso doble do gaiteiro.
a punto